Hoxe imos facer uns ovos ao prato. Temos unha lasquiña de xamón, 2 ovos, medio calabacín, aunque é bastante grande, igual nos chega un cuarto, media cebola, un dente de allo e tomate natural cortadiño, triturado. Podedes usar unha salsa de tomate ou o que vexades. Ben picadiño e para a sartén. E agora esta cabaciña, uns cortes un pouco máis grandes que a cebola e o allo, así, taquiños. Vale, pois imos sofreír un pouco esta ceboliña, máis o allo. E a hora de sofreír cebola, sempre é importante botarlle a sal ao principio, porque vai facer que sude. E mentre se vai pochando esa ceboliña e ese alliño, imos cortando a proteína. Vexamos que a cebola empeza a poñerse un pouquiño transparente, ben pochadiña, importante. O calabacín. Dar unha pouca pimenta. Engadimoslle. E por último, os ovos. E 2. Non queremos que a llama se nos pase moito para poder mollar un pouco de pan. Alá, a comer!